Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Unha das escritoras que colaboran na nosa revista Nós, a xente do redor, que máis me impresionan sempre coa súa forma de manexar a lingua é Purificación Pasionaria Quintás. Hoxe porei voz a un delicioso e sensible traballo dividido en dúas partes que Purificación regálanos no número 17 da nosa revista. Titúlase Temía del e as bolboretas levan pó da morte nas súas ás. Temía del a súa proximidade, os seus bicos e o seu roce, porque sabía que sería fácil amalo. Quería facerlle 1000 caricias, pero temía ferilo. Doíame o corazón ao abrazalo e a miña alma choraba por volver aos seus brazos. Sen chegar a amarse, medrou o cariño e transformouse en fermosas bolboretas. Entón, el arrincoulles as ás e caeron aos seus pés como vermes. Quizáis tanta beleza o volveu malvado ou nunca foi a flor que as bolboretas adoraron. As bolboretas levan pó da morte nas súas ás. E chegará a primavera cas súas fermosas flores, atraerá as abellas, levará o mel dos meus amores. Saberán amargos os bicos, fríos serán os versos que a miña pluma cale, ao agochar a dita de amor fuxido. O sol do verán aumentará as miñas dores, a flor da miña primaveira resecarase. Boto de menos o dourado outono que inunda de coloridos poemas os teus ollos. Soño coa fría paixón do inverno ao calor da fogueira, amándonos a lume lento, enchendo de poesía os nosos corpos. Grazas, Purificación.